relatorio, un discurso respecto ao por que se fixo ou non se fixo por parte do Goberno da Xunta respecto ao prometido laboratorio europeo, bueno, penso que se achegan un mes e pico tarde, se tardaron un mes e pico en desenvolver este relato, non nos interesa, francamente. Nin o que vai para Dinamarca, nin se un trozo, nin se a unha parte. O feito está. Vostedes din que por que, como se pode facer o que se propón neste texto? Pois moi sinxelo, poñendo en valor unha cuestión importantísima, é dicir, no Estado español o 43% da flota pesqueira é galega e, polo tanto, o peso e a responsabilidade que ten que ter o Goberno de Galicia defendendo a pesca en xeral dentro do Estado ten que ser incuestionable e fundamental. Respecto a isto, se poñemos en valor os intereses do sector e da pesca nas negociacións co Reino Unido dentro da Unión Europea, evidentemente non podemos prohibir per se, pero sí, o que sí podemos facer é ter unha serie de iniciativas e poñer en valor que decimos, pois miren, se vostedes establecen contactos ou relacións comerciais con outros países non membros da Unión Europea, nós evidentemente non vamos a chegar aos mesmos acordos con vostedes en outras materias. Igual que se está utilizando a pesca como moeda de cambio, se poden utilizar outras cuestións como moeda de cambio para tratar de prohibir, entre comiñas, o que son os acordos que pode establecer o Reino Unido. O Reino Unido, evidentemente, terá a última palabra e verá se lle interesa cumplir con unhas cuestións ou outras. Pero, evidentemente, a deixación de funcións e o desleixo que estamos a vivir non é a moeda de cambio. Para a mostra, o laboratorio de Bivalvos, non? Estamos traballando nel, estamos aí, pero non. Realmente, despois hai ese momento de película de Buster Keaton, que como era muda, non? Pois foi o que fixo a Xunta de Galicia e o Goberno de España defendendo cuestións como o laboratorio de Bivalvos, non? Unha película de Buster Keaton moi simpática, pero con pouco diálogo. E falamos do diálogo tamén que facía o señor Pazos alusión ao diálogo. O diálogo, evidentemente, sempre é necesario nunhas negociacións, pero de momento de diálogo pouco e de monólogo por parte de outros países, moito. Entón é hora de respostar e de pôr en valor os intereses nosos. De momento non se fixo, lamentablemente. Se queremos tribalizar un pouco o tema, facer un chascarrillo, poderíamos decir que o Goberno de España e o Goberno da Xunta, que son da mesma cor política, están acostumados a defender cuestións ilóxicas e que non poden cumplir e que as prometen sabendo que non están na súa man cumplidas. E o fan a cotío. Polo tanto, defender unha iniciativa como esta, independentemente do razoamento profundo que se lle fixen polo fondo, tampouco debería de ser un problema. Pensamos que é así. De todos os xeitos, vemos novamente a cuestión que está de fondo, que é dicir que non se está a defender os intereses da pesca, e nomeadamente un 43% dese sector da pesca de España é galego, e sigue sendo a moeda de cambio. E non temos a forza nin o interés necesario para que sexa o contrario, é dicir, que os intereses da pesca e os acordos que se podan chegar sexan precisamente un punto que faga que outras cuestións menores si sexan unha moeda de cambio e que non son tan interesantes nin repercuten tanto no Produto Interior Bruto per cápita de Galicia nin en outras cuestións. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señor Merlo. Pasamos a debatir a última iniciativa. Aos efectos de votación, me gustaría saber se tenemos que a emenda que se entre comitar pero non permitir. Non hai autoemenda, hai unha aclaración porque o dito o refraneiro popular di a bon entendedor poucas palabras bastan. Pensamos que non é necesario entrecomillado.